Bos días. Hoxe, en este espazo, tiña pensado falar desa demanda que se ven de presentar contra Altri por distintas entidades aquí en Galicia pola concesión de agua que fixo a Xunta recentemente para a Pasteira en Palas de Rei, que quere instalarse en Palas de Rei. Xa dixen, creo que en algún doutros destes vídeos, que máis alá dos posibles cartos que xere, está por ver, máis alá dos empregos que tamén está por ver, máis alá de todo o bo que vende a empresa, máis alá de todo eso, que todo é cuestionable e de feito os estudos así o demostran, porque se hai un estudo da empresa que di unha cousa, hai estudos de universidades e de expertos que din outra, así que polo menos temos que darlle a mesma fiabilidade a ambos, co cal todo está en cuestión, pero máis alá de todo eso, eu xa dixen en algunha ocasión que para min o máis importante é o que decida o pobo, o que pense o pobo. E haberá que preguntarlle, porque os que eliximos como políticos os eliximos para que decidan, evidentemente, para que tomen decisións, pero teñen que tomar decisións en función do que quere o pobo, non por libre. Non no momento no que chegas tes 4 anos para facer o que che dé a gana, que para eso te eliximos. Non, tes 4 anos para xestionar o que é noso, o que é do pobo, o que é dos veciños. Cando ás veces en algún documental ou en algunha imaxen ou hoxe en algún reel de Instagram vemos en outros países unha pequena casiña que está de planta baixa, que está rodeada por autoestradas, por vías, e que está ali no medio, e ao carón ten o mellor un edificio de 30 ou de 40 plantas. Bueno, o que sucede moitas veces é que en ese país a normativa pois permite que ese señor se negue a vender a casa, a vender o terreno. Entonces, si o Estado está obrigado a deixarlle un acceso para a súa casa e non a derrubala. Sin embargo, é curioso como aquí os que máis defenden a propiedade privada son os primeiros en coller e expropiar, en estar de acordo con expropiar. E curiosamente coincide, os que máis defenden a propiedade privada son os primeiros que están dispostos para algo como Altri, por exemplo, que non é o caso, pero para cousas polo estilo, expropiar terreos e incluso expropiar casas. Moi curioso, e ese xa é un dato para reflexionar. Pero cando estaba pensando en todo isto, veume á cabeza unha imaxen que vexo todos os días. É unha imaxen que ata hai pouco parecía desaparecida das rúas de Compostela e, sin embargo, volveu. Hai máis de 40 anos, era eu un cativo, nin siquiera adolescente, debía ter como 12 anos, fun de viaxe ata Londres. Meu irmán estaba ali inmigrado e fun a pasar un verán ali. Nun paseo nocturno en coche para ver a cidade, as luces da cidade, pasamos por diante dun calexón onde había un montón de xente dormindo baixo cartóns. Meu irmán explicoume que era xente que non tiña casa e que dormía ali, que dormía na rúa e que ali era onde vivía. Foi unha imaxen que me quedou gravada realmente, porque para un cativo que acababa de salir de España, no que era España, pois estamos falando do ano 75, 77, era unha imaxen bastante impactante. Que sucede? Que máis de 40 anos despois o temos aquí. E o vimos téndonos nas últimas décadas en máis de unha ocasión. En Santiago volve a haber senfogarismo, volve a haber xente sen fogar que está na rúa. E máis alá do traballo que fai xente increíble, pois, por exemplo, en Navidades, xente do Paluso, máis alá de que a Cruz Vermella, ainda que non se fale deso, sae varias noites para darlles algo de comer ou para menos mirar como están. Máis alá de que no 2020 co Covid sacouse a todo o mundo da rúa, pero 5 anos despois resulta que volven a estar algúns. Máis alá de todo eso, outra cousa que me chama moito a atención é que sempre falamos do goberno municipal, do goberno autonómico, do goberno nacional, dame igual, falamos dos políticos, dos que toman decisións, e sempre pedimos que poñan solucións por distintas cuestións. Moitos o fan, a maioría, por humanidade, non? Por decir, hai que axudar a esta xente, non poden vivir así, non poden vivir na rúa. Moitas veces non están nin capacitados, levan tanto tempo na rúa que non están nin capacitados para tomar decisións, perderon as nocións
noción básica de realidade. A súa realidade é alternativa. Entonces, moita xente, reclama para eles algo por humanidade. É certo que tamén hai uns poucos que reclaman que se poña solución para que saian diante dos negocios ou diante da praza e que dan mala imaxe, non? Máis alá de que o estén pasando mal, que dan mala imaxe. Bueno, pues darán mala imaxe, pero unha imaxe que forma parte desta sociedade na que vivimos, unha imaxe que é absolutamente real, e que temos que convivir con ela, e se convivimos con ela teremos que buscar unha solución. E digo que me chama a atención que sempre reclamamos aos políticos solucións, e está ben, pero en moi poucas ocasións reclamamos á Igrexa. E a Igrexa en Santiago, en xeral en Occidente, ten un peso específico moi grande. E no caso de Santiago, ten moitos espazos que se pechan pola noite e que naceron en certo modo tamén para acoller aos que menos teñen, ou polo menos eso é o que nos din. Falaba eu con alguén moi querido para min e dicíalle que eu era moi partidario das desamortizacións, que eu creo que en algunhas ocasións fixéronse en este país, e eu creo que había que facer unha desamortización desas, que non sei legalmente como se fai, pero dame igual. Unha desamortización desas eu collía dos bens que ten a Igrexa en Santiago e pasaría a públicos, nacionalizaría todos os pisos, deixaríalle todas as igrexas, por suposto, pero quitaríalle todos os pisos que teñen. E se teñen que vivir, pois digamos, os curas, os frailes, ou que sexa, se necesitan vivir en algún lado, hai conventos que se amañen eses conventos e que teñan eses conventos para vivir, que despois de todo é onde teñen que vivir. E eses pisos os dedicaría ben a familias vulnerables para aluguer, ben, e algúns deles tería que ir para xente sen fogar. Temos un problema con senfogarismo, porque igual que axudamos a, pois non sei, a xente que non ten recursos, igual que os servicios sociais de Santiago que funcionan moi ben, aínda que non se fala deles, funcionan realmente ben e tratan de axudar a todo o mundo. Bueno, pois, máis alá deso, máis alá da xente que, pois, o mellor, o problema que teñen é que teñen un único salario e costes de salir adiante. Bueno, máis alá deso, que xa é un problema serio, hai este tipo de persoas que están na rúa e que perderon o mellor a noción da realidade e que non chega con que lles demos un sitio para dormir, que é básico. Mais agora que chegou o inverno, é básico que lle demos un sitio onde dormir, que a cociña económica lles poda dar unha comida quente. Bueno, pois máis alá deso, esta xente necesita outro tipo de cousas, esta xente necesita apoio psicolóxico, necesita unha rehabilitación mental moitas veces, non? Dicirles, oye, vales, o que che pasou fora, o que fora pasou e tes que empezar de novo, tes que ser ti, o que queiras ser, pero tes que ser ti. Eu creo que é moi importante facer iso. E, sin embargo, os vemos, non hai máis que pasear pola zona bella de Santiago. Os vemos e siguen aí, están nos soportais un día e outro día, e é realmente moi duro, porque un non sabe o que facer. Pode darlle unha limosna, pode darlle uns euros se un día os tes no bolsillo, bueno, pois o mellor podeslle dar algo, pero máis alá deso, que podemos facer? Ten que ser algo coordinado, ten que ser algo que saia das institucións, e aí é onde tamén a Igrexa forma parte da cidade. A Igrexa tamén ten que facer cousas. Non sei, pode habilitar algunhas igrexas, pode poñer, pedir voluntarios, igual que os piden cando hai unha xornada mundial da xuventude, de repente teñen 100 voluntarios para organizar as cousas. Bueno, pois por que non piden voluntarios para isto? E os deixan dormir, por exemplo, nunha igrexa, porque hai varias igrexas. As mantas seguro que llas donan un montón de xente. A Cruz Vermella é capaz de levarlles cena, pero que haxa polo menos unha implicación da igrexa, porque a implicación dos gobernos locais existe, danse pasos, ás veces non son suficientes, porque legalmente tampouco lle podes dicir que vayan aquí ou alá. Teñen liberdade, é o tema, é o que hai, é vivir en liberdade, pero máis alá deso, deberíamos de plantexarnos que cando reclamemos axudas para esta xente,
ten que ser axuda de toda a sociedade, non só do goberno, ten que ser de toda a sociedade. As asociacións xa o fan, pero, por exemplo, a Igrexa, que está aí e que a vemos todos os días, e que vemos as dúcias de igrexas que temos, as dúcias de locais que dependen de a cantidad de cousas que se van, bueno, pois o mellor tamén hai que empezar a reclamarlles e a pedirlles que se impliquen nun tema como este.